Está identificado o presunto autor do incendio dun camión no Porto de Ribeira. O vehículo levaba anos aparcado ali porque estaba embargado por Facenda, un ocupo fixera del a súa casa. Todo apunta a que o incendio foi intencionado. Non se descarta que o motivo sexa unha vinganza. Porquería de xente son. A verdade que sí. A saber como arde toda anda. Había sospeitas e confírmanse. É o momento en que lle prenden lume ao camión que ardeu no Porto de Ribeira. Tan ricamente, ves? Agora colledes. Moisés, San Pedro, Gómez. No vídeo colgado en redes identificase un delincuente reincidente da vila que en todos coñecen e que hai un par de anos xa lle prendera lume a unha casa. Coméntase pero son ruxe que tiveron a discusión co senegalés que fixo da cabina o seu fogar. Si, o movimento víase. Pois viñan a pillar porque o tío sei que pasaba material e cosas desas. A porta do camión aberta, tal como se ve nos primeiros vídeos, foi o primeiro indicio que fixo saltar a lebre. Entón se dice que lle botaron un produto deses acelerante, xa ti que prendes, vai, entendes? O certo é que o lume prendeu nun visto e non visto e nuns minutos a cabina quedou envolta polas lapas. Pola porta empezou a salir fume, despois empezou a arder, foi en 5 minutos foi todo polo aire. O tío tiña aí, eso toda a roupa que tiña ela, todo aí, e se quedou sin nada. A nosa chegada ali o que vemos é que está o incendio xa desarrollado, que está ardendo toda a cabeza da tractora, están ardendo os tanques de combustible. Hai roupa acumulada e enseres acumulados dentro da cabina desa cabeza da tractora, pero non localizamos a ninguna persoa. Víase vir, o camión levaba anos abandonado, protestaran os transportistas e tamén Portos de Galicia, que o tiña declarado residuo urbano, pero pouco se puido facer porque estaba embargado por Facenda. Pero se foi en quiebra, debe de ser, embargaronlle todo tal, e antes hasta había 2 furgóns como eses aquí, que non vivía outro un marroquí tamén, que agora vive en outro lado. Se pide porque realmente fan falta o que son os estacionamentos de camión, porque non hai moitos estacionamentos no que é no Porto. O senegalés que vivía ali non se deixou ver nas últimas horas, é un home de preto de 50 anos, que leva anos asentado en Ribeira e que mesmo traballara no mar, pero a vida dá moitas voltas.